en galego. Directora, que tal? Moi bo día. Hola, bo día, Fran. Bo día, audiencia. Noraboa en primeiro lugar por o tema do Digo Cho Eu, como foi a viaxe a Santiago, había emoción, pero o importante era chegar ata ali, non? Sí, moitísimas grazas. Foi unha tarefa moi emocionante. Ademais, tivemos a oportunidade de compartila cos nosos compañeiros do Isaac Díaz Pardo. Contamos coa colaboración do Concello que financiou o autobús para poder desplazarnos ata ali. Fomos todos xuntos, a rapazada e profesorado Díaz Pardo, xunto con alumnado noso e dos nosos profesores tamén. E dicía, o premio é chegar ata ali, pero eso é froito dun traballo de moito tempo, de moitas semanas e moitos meses, non? Viñeron aí atrás a gravar o vídeo aquí ao noso centro e antes deso houve que facer un traballo previo como elaboración do guión, ensaio cos rapaces, etc. Desto ten moito que ver o noso coordinador do equipo de dinamización da lingua, que é Pablo Cobas, que está aquí comigo agora mesmo. Hola Pablo, que tal? Moi bo día. Bueno, noraboa, como se consigue eso con un traballo, imagino moito, chegar aos rapaces e lograr interesarlles por, digamos, atraelos á causa, non? Sí, a verdade foi moi emocionante. Parece que perdemos Pablo. Pablo, sí, estás por aí, ¿no? Sí. Sí, ahora, que te oíamos sí, un poquinho mal con móvil, contanos. Sí, agora. Non, dicía que o recoñecemento e a experiencia xa para nós se cumpriu todas as expectativas, fomos cos rapaces, os rapaces implicáronse moitísimo, tanto na elaboración do guión como despois na propia grabación. E despois, se había un non premio, era algo un pouco máis secundario, o sea, compartir esa vivencia con todos os institutos e coles que ali participaron, e sobre todo, como dicía Mónica, co Díaz Pardo, que moitos dos alumnos que levamos nos do instituto foron exalumnos do Díaz Pardo, entón compartir todo iso, a grabación dun programa de televisión con exprofesores e profesores, pois a verdade que é moi emocionante para eles. Bueno, a semana que ven, falábamos antes coa directora, con Mónica, imos tentar tervos a vos e tamén aos rapaces e rapazas e aos profes do Colexio Isaac Díaz Pardo, comentaremos e coñeceremos un poquinho máis esa experiencia, pero tendes agora xa en marcha, creo que xa comenzaba hoxe unha especie de maratón de desafío, non? Moi relacionado tamén co galego. Sí, tamén para conmemorar as letras galegas, xa o fixéramos aí uns anos, este ano queríamos recuperalo, chamámoslle Desafío 72 horas, sería 3 días falando en galego, non somente de alumnado. Aquí nos establecemos unha serie de compromisos, había unha especie de contrato lingüístico que tiñan que asinar tanto profesorado, alumnado, persoal non docente, onde se comprometían a falar en galego durante estes 3 días. Establecimos 3 niveis. Había un nivel, digamos, alto, que sería utilizar o galego durante estes 3 días en calquera situación comunicativa, tanto dentro como fora do instituto, un nivel medio, que sería dentro do instituto e no ámbito familiar, e un nivel baixo, que sería, pois, solamente durante o horario lectivo no instituto. Teño que dicir que, tendo en conta pois a realidade lingüística da nosa contorna, houbo unha participación, ou polo menos asinaron o contrato moitísimos alumnos, e neso estamos estes 3 días, pois a ver que tal se desenvolve a actividade. A participación xa digo que moi polo menos esperanzadora de que eles intenten empregar a lingua durante estes días e o fagan pois con gusto e con agrado. Nos tamén creamos unha especie de termo que lle chamamos o garrego. O garrego sería a utilización da lingua galega no Instituto no Rego de Trave durante estes días, así como elemento identificativo da proposta do desafío. E os contratos, como te di, tamén se lles ensina aos nenos que hai que cumplilos, non? Evidentemente, eles asinan o compromiso, eles moitas veces teñen a dúbida, pero eu asino, despois como se controla se falo ou non falo? Bueno, asinando ese contrato, digamos que cada un se compromete
a empregar a lingua durante estes días. Non vai haber unha policía lingüística, pero cada un ten que ser responsable, e se eu asino algo é porque estou convencido diso e quero leválo adiante. Imagino que este tipo de cosas son porque se necesita potenciar o galego. Decía eu pola mañá, non, comentando que hoxe imos falar o tema aquí na emisora, e decía, bueno, hai en outras comunidades, por exemplo, ben coñecido o nivel de inserción ou infiltración, estaba buscando unha palabra moi gráfica, non? Que ten, por exemplo, o catalán en Cataluña. O gallá tivésemos ese grado de infiltración, non? En Galicia co galego, non? Sí. Hola, Pablo. Parece que perdemos outra vez esa comunicación. Estamos falando con Pablo Covas, que é o responsable do equipo de coordinador, do equipo neste caso, de dinamización lingüística do Instituto Rego de Trave. Pablo. Hola, Fran. Hola, sí. Me escoitas agora, verdad? Os móviles que ás veces non axudan, en vez de axudar, dificultan. Decía que o gallá nos pasara como en outras comunidades, como en Cataluña, que teñen coa lingua ese grao de defensa e de inserción na sociedade, non? Exactamente, nos co desafío pretendemos iso, que o galego pois non solamente estea desde o punto de vista académico inserido no noso centro, senón tamén pois na relación interpersoal entre os alumnos, que eles pois no patio poidan falar en galego, que ese vínculo que teñen coa lingua, pois, sí que moitas veces co profesorado tamén sexa entre eles, é dicir, que en todos os contextos dentro do instituto poidan empregar o galego e se tome como un elemento vehicular de integración social, de xogo, de deporte, de calquera tipo de relación entre eles. Tendes algún outro tipo de actividade estes días, aparte de o feito simplemente que os rapaces teñan que falar en galego? Hai algún tipo de actuación ou algo complementando o programa? Sí, o venres a última hora, como este ano pois se dedican as letras galegas ás cantareiras, queríamos facer unha pequena actuación musical, combinando música e baile, onde pois, hai unha serie, un grupiño pequeno de alumnado que se prestou voluntario a facer esa actividade musical. O resto, pois, acompañaremos no que poidamos. É un pouco un fin de festa de todos estes 3 días utilizando a lingua e vinculalo tamén coas letras galegas, coas cantareiras e co toda a tradición oral da lingua. E se los logramos interesar para que logo pois tamén ese Día das Letras Galegas, todo o que fixeron estes días pois sirva para que tamén se interesen pola orixe, ¿no? de o tema que está detrás das letras galegas, que pois precisamente defender o noso, pois moitísimo mellor. Creo que ademais tes aí unha compañera que nos decía antes a directora Mónica, que a coordinadora de Clube de Bibliotecas, creo que se chama Andrea, que está aí, porque tendes tamén un certame en marcha, non? Está por aí, Andrea? Hola, bo día. Hola, Andrea. Sí, dende a biblioteca quixemos organizar un certame literario no que a rapazada ten que facer un microrelato en galego a partir dunha copla popular. Porque, eu creo que este ano coas letras galegas pois é unha maneira non só de darlle esa importancia á literatura popular, senón tamén de aproximala a nós, non, de aproximar esta relación entre alumnado e tradición, que a veces queda un poquinho esquecida. Entón o obxectivo é que vexan a partir desas coplas que están falando de problemas reais, que poden sentirse identificados e identificadas con elas. Decía, igual que nos decía Pablo, que está contento, non, con esa participación, que tal a estadística, o número de rapaces? Apuntou moito alumno e moita alumna ao concurso? Teñen todo o mes para entregar os relatos, entón de momento recibín uns pouquiños, pero sí que é certo que houve así bastante alumnado que me pediu xa, máis información, que lle dou sempre o papel impreso, entón eu conto con que estea difícil escoller gañador ou gañadora, sí.
O menso que gustaría, iba che decir se xa puideches así botar un vistazo, empezaches así a curiosear o nivel que temos, que imagino que seguro que nos sorprende, non? Sí, sempre é mellor do que parece. Eles, ademais, a veces pensamos que non, pero gustalles bastante crear, gustalles escribir, teñen así a súa propia visión, non? E sempre teñen bastante originalidade, sempre sorprenden. Eu non lle botei ollo a ningún, pero estou segura de que sí que van ser de bastante calidade. Bueno, evidentemente agora, iba a decir, espero que non nos estén a escoitar, porque agora teñen que estar nas clases, ou sea, se nos están a escoitar malo, pero que estean o que teñen que estar. Bueno, que lles dirías aos que aínda non se decidiron a apuntarse a unha oportunidade, non? Pois que se animen, porque ademais de que hai un premio para o mellor relato, pois tamén creo que é unha maneira, o que comentaba antes, non, de vincularnos coa nosa tradición, de ver que as coplas, que neste caso escollimos coplas, non, ainda que realmente a literatura tradicional é moi diversa, non, pero que as coplas contan historias tamén, e historias coas que se poden sentir identificados e identificadas. Entón, que eu creo que é unha moi boa maneira de celebrar o Día das Letras Galegas, e non só o día, non, senón a literatura popular en xeral. Pois gracias a Andrea, gracias a Pablo e gracias a Mónica, non sei se anda director por aí ou xa marchou. Aquí estou. Estás por aí, Mónica, que por certo xa saben vostedes ten unha faceta tamén de escritora con premios, e que supoño que con isto de todas estas actividades e o tema de microrelatos estará encantada, sobre todo se ao final se apuntan moitos nenos e nenas, que é o que se trata, fomentar, non? Pois sí, estou encantada de que se lleven a cabo este tipo de iniciativas, ademais para contribuir desde aquí a que o emprego do galego sexa máis normalizado entre a rapazada. Recientemente fixemos unha enquisa acerca das linguas que emprega os diferentes sectores da comunidade educativa e vemos que, como era de esperar, é o castelán a lingua empregada polo noso alumnado maioritariamente en calquera situación de vida, pero, ao contrario que podíamos pensar, consideran que co tempo de maiores gustaríalles, é unha maioría a que lle gustaría falar tanto galego como castelán, indistintamente, cando fosen maiores. E para iso temos que non sexan maiores e poidan falar, debemos animalos a que fagan, intentando darlle un pulo á nosa lingua, que sería unha enorme perda ou non empregala como un medio máis de comunicación. Neses andamos. Pois enhoraboa, parabéns a toda a comunidade do colexio, tamén, lóxicamente, pois esperamos darvolo aquí en directo a semana que ven en persoa, cando veñades cos compañeros tamén do Isa Díaz Pardo, por ese desempeño no certame deste ano da campaña de Digo Choveu. A directora Mónica Fraga, Andrea Martínez, a responsable de bibliotecas, a Pablo Covas, o coordinador do equipo de dinamización lingüística, enhoraboa, bueno, e que sexa un éxito, pois todo isto que estades a preparar estes días. Grazas por atender hoxe a chamada de Radio Culleredo. Un saúdo. Gracias a ti. Un saúdo. Un saúdo. Saúdo. E nos imos